para describir o que nos fai sentir a liberación destes 5 violadores, e foi a única que tivo pois a cabeza fría para poder escribir un texto. Entón, grazas a mí, compañeira, por as palabras. E nada, hoxe xa coa cabeza fría, pois saímos aquí un pequeno manifesto que queremos ler en nome, do colectivo das Paxaretas. E di así: dentro de 15 días se celebrarán en Pamplona os Sanfermíns, así como a milleiros de festas e festivais por todo o Estado español, alén das fronteiras da Comunidade de Madrid. E o mesmo de cada verán. A diferenza é que a partir de agora as mulleres estaremos máis que nunca no punto de mira de cobardes cerdos machistas que nos perseguirán pola rúa, que nos toncarán sen permiso, que nos acorralarán contra unha parede, contra o chan, nun portal, nun parque, en plena rúa, e que nos taparán a boca, que nos apertarán o pescozo, que nos destrozarán a roupa, que nos golpearán, que o gravarán co móvil, que nos penetrarán pola boca 1, 2, 3, 4, 5 veces as que queiran. Pola vagina 1, 2, 3, 4, 5 veces as que queiran. Polo ano 1, 2, 3, 4, 5 veces as que queiran. Que eyacularán sobre nós un a un e despois subirán a cremallera dos seus pantalóns, abrocharán o botón, unhas palmadiñas nas costas e no peito de machotes, unhas risotadas polo guapetes e fortes que son, e xirán sen máis, deixándonos a nós, a nosa dignidade como ser humano, esnaquizadas, rotas e pisoteadas no chan. Isto é o que sabemos, que escoria da sociedade como José Ángel Prenda, Ángel Boza, Alfonso Cabezuelo, Antonio Manuel Guerrero, Jesús Escudero non só son uns cerdos violadores que non saben o que é o consentimento, senón que desfrutan moitísimo sometendo a unha muller, gozan do seu medo e se corren de prazer ante o xoque inhibe a autodefensa dela. E isto é o que nos queda claro, que a decisión xudicial de onte unha burla a todas as mulleres, que ningunea a nosa forza e que nos insulta como movimento, que reflicte que a seguridade das mulleres non é unha prioridade para o sistema xudicial e que a desproporcionalidade da xustiza se ceba especialmente con nós. Houbo e haberá concentracións feministas en todo o país. Berraremos hoxe e as veces que faga falta. Se escoitarán as nosas voces. Pero a triste realidade é que a liberación destes 5 agresores non é outra cousa que a confirmación de que a xustiza, as rúas, as festas e os nosos corpos son propiedades daqueles que os queiran humillar, vexar e violar. A xustiza é unha farsa que relega as mulleres a unha categoría inferior a dos homes, pois nós quedamos desamparadas e desprotegidas ante tipos desta calaña. Tipos que non só penetran a víctimas sen consentimento ata estar satisfeitos, senón que rouban o seu móvil para que ela non poida pedir axuda. A mensaxe que nos envía a xustiza española é clara. Mulleres, berrade canto que irades, chorade ata quedar secas, pataleade ata quedar sen folgos. Saíde a rúa ata que vos cansedes, porque as vosas vidas e os vosos corpos seguen sendo propiedade do patriarcado. Botaremos vosa culpa cando denunciedes, e cando non o fagades, a culpa será vosa por non denunciar. Homes, vía libre. Maltratar as mulleres, podedes humillalas, roubarlles, violalas, vexalas, porque nunca será algo que poidamos probar de todo, incluso aínda que unha sentenza o diga. Sempre quedará a dúbida sobre se elas están dicindo a verdade. Non importa que haxa vídeos, conversas específicas, nin que vos mesmos recoñezades os feitos, nunca estará de todo claro. Ademais, facede o que vos pete. Escribidelle cartas á víctima, acosadea incluso dende o cárcere. O mesmo sistema se encargará de linchala públicamente, de filtrar os seus datos persoais en foros, porque hai que expoñela. Ela é a guarra que se deixou facer por vos. E vos, uns chicos guapos de Sevilla que sempre saudaban. Non amosedes arrepentimento. Que sexades uns delincuentes confesos non implica que teñades que quedar no cárcere. E máis, como sodes tan guapos e boas persoas, volvede a casa, desfrutade da liberdade. Saíde de festa para celebralo e a ver se volvedes pillar cacho. Desta vez que sexa rubia ou mellor aínda, unha morenaza cunhas boas tetas. Ninguén vos vai vixilar. Se na rúa tedes plena potestade, non digamos nunha habitación pechada. Non nos equivocamos se afirmamos que vivimos nunha sociedade enferma.
na que a maior lacra que sufrimos é a do machismo e violencia que esta exerce para con nós. Unha violencia que vai en aumento, pois dende o ano 2016 registraronse un total de 47 grupos de homes dende 2 a máis 6 integrantes que perpetraron agresións sexuais múltiples en España. 14 en 2016, 13 en 2017 e 19 nos 6 primeiros meses de 2018. Estes tipos abriron a veda. 2 de cada 3 destas agresións sexuais foron violacións. Son datos reais, cifras obxectivas recollidos pola base de datos recentemente creada Geoviolencia Sexual, que rexistra as agresións sexuais denunciadas, que non as non denunciadas, dende 2016 no Estado español. O 13% das agresións foi pornificada, cando consta lo menos unha grabación por parte dos agresores. Así mesmo, 19 víctimas eran menores de idade e polo menos 44 do total de agresores tamén eran menores de idade. Sen ir máis longe, esta mesma semana rexistrouse unha denuncia en Pontevedra. Unha rapaza de 19 anos que asegura ter sido agredida sexualmente por 2 homes que asaltaron no portal da súa casa. Levaban a cara tapada e abordaron cando ela entraba no portal. Tocárona por todas partes e chegaron a sacarlle a súa roupa interior. Evitou ser violada grazas a que sacou as forzas necesarias para poñer resistencia e puido defenderse a patadas dos agresores, que como non puideron penetrala, deronlle unha malleira. Nais e pais, irmás e irmáns, avós e avoas, curmáns e curmáns, tías e tíos. Esta é a crúa realidade que vivimos as mulleres no Estado español. Probablemente vos preguntaredes, ao igual que nós, que podemos facer para que as nosas fillas e fillos, netas e netos, sobriñas e sobriños, medren de xeito seguro. Pois esta é a nosa resposta. Ante a injustiza patriarcal, autodefensa feminista, porque ninguna muller volverá a estar soa, xa non, nunca máis. Agora imos ler un texto que nos parece tamén moi significativo, é un artigo